Escultura, pintura ou fotografía, esas son as tres disciplinas nas que se dividen o traballo de 27 artistas galegos que se están a expoñer na sala de exposicións da Azucreira de Portas, unha iniciativa que organizaron dende a área de cultura do Concello. Realmente temos moitas infraestruturas e que as hai que encher e que mellor forma de enchelas de arte, de vida, de luz, para que os veciños poidan disfrutar de cultura ao lado da casa sin desplazarse. Non hai que ir ver unha exposición como esta de tan boa calidade e ter que desplazarse. Dentro do Concello poden disfrutar de actividades culturais, en este caso este mes, pois de exposicións. A finais de mes tamén vamos ter outra temática distinta, pero tamén apoiando outro tipo de exposición. A mostra inaugurouse o pasado 1 de outubro e durante este mes poderá seguir a ser vista por todo aquel que se achegue a Portas durante os domingos. Sergio Cancela é un dos artistas que expón algunhas das súas obras. Bueno, pois aquí nos contamos 27 artistas de aquí de la comarca e aunamos en esta exposición pintura, fotografía y escultura. Y bueno, ya somos un grupito consolidado que solemos exponer en diversos sitios. Hemos expuesto tamén en el Concello de Barro, expusimos en el Pazo de Rubianes. A tradición e a cultura tampouco se esqueceu nas obras, é o caso das tres pinturas de Marise Canda. A ver, aquí que se hace unha serie de oficios, quise representar un pouco el carpintero, la peixeira, las palilleras, un pouco lo que representa Galicia. Esta mostra permanecerá aberta ao público os domingos pola tarde e é de balde.